Hoxe temos a sorte de contar aquí con nós con Miriam Rodríguez, que nos vai a facer un relatorio sobre lectura facilitada e lectura fácil. Miriam é unha profesional con ampla experiencia no mundo da docencia e moi comprometida, ademais, coa inclusión e co dereito á lectura. Unhas pequeñas liñas, non vos vou quitar moito tempo, pero sí, creo que paga a pena ver a trayectoria de Miriam, o seu perfil como mestra de pedagogía terapéutica e tamén mestra en educación primaria. Ademais, Miriam é pedagoga e está especializada en accesibilidade cognitiva, que é un ámbito clave para garantir que a lectura chegue a todo o alumnado. Conta cunha sólida formación, atención á diversidade, STEAM, biblioteca escolar, e leva xa 10 anos impartindo educación na escola pública en todos os niveis educativos da educación obrigatoria. Nos últimos 4 cursos en concreto, antes de estar agora como asesora, como vos comentarei, Miriam desenvolveu o seu labor docente no Centro de Educación Especial da comarca de Lemos, como titora dun programa formativo, achegando unha visión moi práctica e real da lectura accesible. Pero antes diso, Miriam xa tiña traballado en asociacións vinculadas á discapacidade intelectual como educadora, o cal reforza todavía máis ese perfil, ese enfoque inclusivo que está presente en toda a labor de Miriam. Na actualidade, Miriam traballa na Consellería de Educación nunha asesoría sobre competencia lectora e tamén imparte formación ao profesorado, principalmente sobre biblioteca escolar inclusiva, accesibilidade na lectura, competencia lectora-escritora e e-textis. Ben, pasando agora a falar dúas liñas do relatorio que nos presenta hoxe Miriam, vai estar moi presente a accesibilidade á lectura, abordando, por tanto, a lectura fácil e facilitada dende a súa experiencia de PT no centro educativo. Ben, que imos a abordar? Que puntos vai tocar Miriam? Pois vai a ser moi enriquecedora porque abordará conceptos clave, diferenzas entre lectura facilitada e lectura fácil, abordará o marco legal, os destinatarios, as dimensións e niveis, fondos bibliográficos e, ademais, vai nos achegar exemplos prácticos e referencias documentais e trae consigo uns libros en lectura fácil que poderemos ver e comentar. E xa, para finalizar, se nos quedase tempo, destinaríamos 5, como moito 10, pero creo que van ser 5 minutiños finais para preguntas e experiencias que queirades compartir os propios asistentes. Así que, sen máis, anímovos a escoitar, a preguntar e a reflexionar sobre este relatorio. Moi benvida, Miriam, e moitas grazas por estar aquí. Bueno, vou ver primeiro como levo isto do micrófono, de estar pendiente do micrófono todo o rato. Primeiro, pois, grazas a Leta por a presentación, gracias á asesoría por contar conmigo para expoñer algo que me gusta tanto e o que estou tan vencellada e no que creo firmemente como unha ferramenta de inclusión real nun contexto educativo. E, como ben dix a Leta, vou empezar por a lectura facilitada para logo seguir por a lectura fácil. Escoitadesme ben, porque aquí se escoitan como uns golpes, vale? Logo, conto con que deixemos 5 ou 10 minutos para o final para poder que fagades preguntas ou suxerencias ou se tedes algún tipo de experiencia similar a esta, vale? Entonces, non teño ningún problema se alguén non entende algo da presentación ao longo da mesma, non perdo fío, así que me podedes interrumpir sin problema ningún, vale? E grazas por estar aquí. Antes de nada, me gustaría puntualizar como cheguei a isto da lectura facilitada e fácil. Pois eu cheguei a facilitada e a fácil a través dunha necesidade real do meu alumnado. Empecei por a lectura facilitada en primaria porque non me quise meter antes á lectura fácil porque unha non a coñecía e outra, evidentemente, necesitase formación. Empecei por a lectura facilitada porque na miña aula, así mellor, porque na miña aula, evidentemente, como en moitas das vosas, había unha chea de dificultades na lectura, na escritura e no acceso á información, pero sobre todo na comprensión lectora. Entonces empecei por aí. Antes de empezar directamente, me formei a través dos diferentes, CFRs, e logo empecei, pero non empecei directamente, empecei aos poucos, empecei pouco a pouco para ver se era unha ferramenta que daba resultado, porque non me gusta o ensaio error o máis necesario, vale, o xusto necesario. Entonces, primeiro fixen no curso que era obxecto de traballo meu, que era un cuarto de primaria,
Empecé ese ano e logo sí que eu implantei directamente a lectura facilitada en quinto de primaria, vale? Vou-vos a dar unhas pinceladas de ambas as dúas, da facilitada e da fácil, porque é unha hora, o tempo é reducido, e, por exemplo, falar de lectura facilitada e sobre todo da fácil, poderíamos estar un montón de tempo, pero mínimo para unha boa formación de lectura fácil serían 8 horas mínimo, porque incluiría un obradoiro para pues, como saber, como incidir na linguaxe, na forma, no contido, no vocabulario, etc. Vale? Iredelo entendendo a medida que vayamos avanzando na presentación. Bueno, pois a lectura facilitada e a fácil evidentemente non son o mismo, porque senón non falaríamos de dous conceptos diferentes. A lectura facilitada é un enfoque metodolóxico que se dá nun contexto educativo e, bueno, se non queredes tomar notas non é imprescindible porque vai estar a presentación colgada no blog da Consellería, bueno, na web, vale? Pois evidentemente a lectura facilitada é un enfoque metodolóxico orientado sobre todo ao proceso lector da persoa lectora neste caso, e falamos en todo momento dun proceso activo, mediado, a mediación na facilitada é imprescindible, e personalizado, se adapta a cada persoa lectora. Tamén o seu contexto e a súa situación de aprendizaxe, tendo en conta necesidades, intereses e ritmos. Vale, isto é ideal, non? Encaixa perfectamente tamén nos principios dun sistema de lectura constructivista. E o obxectivo, a igual que na fácil, é conseguir unha comprensión lectora real. Vale? Esa sí que son un punto en común en ambas as dúas. As persoas destinatarias son aquelas que persoas lectoras e persoas en xeral que necesitan apoios estructurados. Aí temos 3 exemplos: alumnos con necesidades educativas especiais, tanto de carácter permanente como transitorio, no caso do descoñecemento da lingua, incorporación tardía ao sistema educativo, descoñecemento da lingua, como acabo de decir, e baixa alfabetización ou contextos de vulnerabilidade social. Pode haber outros moitos, pero principalmente estes. Bueno, vou ir mirando de vez en cando o reloxo por o control do tempo. Ou ti non te preocupes que eu aviso tamén. Vale. Que implica a lectura facilitada no contexto educativo? Pois implica acompañar, destaquei a palabra en negrita porque me pareceu darlle a énfase que merece, acompañar os lectores no seu proceso de comprensión, aí falaremos de mediación lectora, integrar apoios visuais, activar os coñecementos previos, como decía Vygotsky, zona de desenvolvemento próximo, respectar os ritmos individuais de cada persoa lectora, adaptar materiais e dinámicas de xeito flexible, correspondéndose con eses ritmos e necesidades, crear espacios de diálogo, que ben non lo deixou claro ahora Casani na anterior presentación, a oralidade e o diálogo como ferramentas primordiais para o abordamento da comprensión e procesos lectores, empregar ferramentas para a organización do pensamento, vale? E potenciar procesos de construción de significado, como Vygotsky nos decía, vale? Que nos garante? Pois nos garante todas esas palabras bonitas que veñen nas diferentes leis e normativas educativas, que son a inclusión, a participación, a equidade e eliminar barreiras para unha participación plena, tendo en conta que as barreiras non só son as físicas, sino tamén as cognitivas, vale? Aquí na lectura facilitada abordamos 4 dimensións, son a textual, a visual, a cognitiva e a emocional. Cando falamos dunha dimensión textual, nos referimos a todo o que conleva a forma do texto, a fragmentación, a apariencia do texto, as ideas principais, a maneira de sintetizar esa información do texto. Cando falamos de unha dimensión visual nos referimos a todos os apoios en imaxes, ilustracións, pictogramas, as cores que empregamos nese texto para remarcar. A cognitiva son todos eses coñecementos previos do alumnado, eso todo que ten antes adquirido, a forma en que estrutura o seu sistema de pensamento. E a emocional, que é algo moi importante, eu penso, na miña opinión, que non se pode dar ningunha das anteriores sin esta, é crear un bo clima, un espazo seguro e motivados, porque aquí motivar o alumnado e que estean motivados. Claro, aquí sabedes todos, de todas como a min, que con que non esteñan motivados non vamos a facer nada. Se alguén non quere aprender, porque por moito que seas o mellor profe do mundo ou a mellor mestra do mundo, non vas a conseguir nada, se non queren aprender, vale? Falamos de mediación, unha das grandes diferencias entre a lectura facilitada e a fácil é a mediación. Na lectura facilitada é necesaria a mediación, na lectura fácil non é necesaria, pode habela, pero non é imprescindible. E a mediación, como todas sabedes e todos, facilita o proceso de comprensión e o gusto por ler. Falamos de lectura compartida, lectura comentada, escalonada ou reflexiva. No caso da compartida, pois cando lemos en voz alta e, bueno, empregamos estrategias de comprensión.
No caso da comentada, cando vamos parando aos poucos, secuenciando esa lectura e facendo preguntas diana para sacar certos coñecementos ou aprendizaxes ou algo que queremos, que vemos que non entenden e queremos deixar claro. A escalonada, cando vamos fragmentando o texto e facemos pouco a pouco e cunha secuencia coherente e sinxela para a comprensión lectora. E a reflexiva, que é o que se nos pide últimamente moito, que é ese espírito crítico no alumnado, que sexa capaz de facerse preguntas sobre o que entende, sobre o que non entende, que tamén tan importante saber o que entendemos como ser conscientes do que non comprendemos. Vale, que se fagan preguntas sobre o que len. Eu sempre fago un exemplo que, bueno, é moi recurrido na mediación, é como, pois, imaginadevos a persoa mediadora, neste caso vos, como docentes, e a persoa lectora queren, pois, hai un libro do outro lado da ponte e queren o cruzar. Pois esa persoa mediadora axúdalle a cruzar a esa persona lectora, para relacionarse, para entender, para buscar o libro, vale? Hasta aquí algunha pregunta? Eu sacaría unha conclusión agora, que sempre digo, e creo que todo o mundo coincide cando emito a conclusión, é que isto xa o vides facendo. Vale? Non vos descubrín a panacea, que non? Nadie dixo, oh, non. Isto xa o vimos facendo. Sí que eu observo moito, pois, ao largo, bueno, da miña trayectoria como docente e agora que estou formando en coles e tal, que moitas veces facemos cousas que descoñecemos, que se chaman dunha determinada maneira, que nós pensamos, buah, lectura facilitada, e o facemos. Así que bravo por todas nós, que xa facemos estas cousas. O que sí non se fai habitualmente ou se descoñece é a lectura fácil, vale? A facilitada sí, pero a fácil non. Cantas de vos e de vos sabedes o que é a lectura fácil? Bien. Bueno, bastantes, Teño estado en sitios que menos, Bien. Tedes unha idea. Bueno. Hoxe vamos a dar pinceladas. Xa vos digo que é un tema moi amplo. Sí. Bueno, a maioría de nós xa o estamos facendo, pero eu, por exemplo, estou notando que a maioría de nós, sobre todo a xente máis nova, utiliza moitísimo unha ferramenta que é super práctica, que é o Canva. E moitas veces utilizan tipoloxías textuales que aparecen por defecto no Canva, que son tremendamente rebuscadas, enrevesadas e dificilísimas de ver. Entonces, a veces, damos por sentado que sí que estamos traballando en lectura facilitada, porque temos en conta moitas cousas desas, pero presentamos moitísimos textos con Canva e non nos damos conta de que non os aplicamos por comodidade, porque realmente utilizamos esa tipoloxía textual que nos presenta de fondo. E iso estou vendo cada vez máis. Canto máis a xente utiliza Canva, menos se acorda deses criterios de textualización. Vale. Aquí hai varias cousas, Primeiro, a min Canva me parece maravilloso, eu tamén o utilizo, pero isto é como a todo, de que che sirve ter un Ferrari se non sabes conducilo, non? Bien, xo din os de Pirelli, non, la potencia sin control non sirve de nada. Pois isto. Bien, o que pasa que a lectura facilitada é un enfoque pedagóxico, con un enfoque metodolóxico, non require validación. A súa validación é na propia aula, tú falo e como buenamente podes. Por iso vos dixen antes que para todo é necesario formación. Non se pode ir, os nosos alumnos non podemos permitirnos o luxo de ir ensayo-error sempre. Ten que ser, bueno, ten que haber un ensayo para logo sacar unhas necesidades, para logo sacar unha valoración de so que fixeches, se está ben ou non, cambiar, unha avaliación. E inclusive unha avaliación da avaliación, que xa é difícil co tempo que temos para facer esas cousas. Bueno, agora é onde vamos a incidir no tipo, por exemplo, na tipoloxía da letra. Na lectura fácil, xa o vou dicir agora, xa o vou adiantando, ten unha norma UNE, vale? Unha norma a nivel España, polo tanto ten uns criterios lingüísticos moi concretos. De feito, vos traigo aquí o resumen e o veremos un pouco máis adiante. Pero bueno, eu sigo dicindo o mismo. Os recursos poden ser vos ou malos ou mellores ou peores en función do uso que nós lle deamos, vale? Si aí ten razón a compañeira, pouco importa que tú creas que faz algo que é accesible, adaptado e facilitado si a letra non se corresponde, pero iso tamén o vamos despois ver nos fondos, que vos trouxen aí unha pequena selección, traería máis, pero teño algúns emprestados e tal. Trouxen unha pequena selección e non todo o que ven como lectura fácil tampouco é, vale? Pero a min, eso ven un apartado na presentación, porque como membros de equipos de bibliotecas e non só persoas coordinadoras, que aquí hoxe non hai só persoas coordinadoras, tamén hai membros de equipos, me parece moi importante que saibamos como ver
si nos meten gato por lebre, vale? Entonces, vamos á fácil, e logo, a min o que me gustaría ao final, logo ya nos quedaran máis de 5 minutos para poder facer ese tipo de reflexións, porque é realmente onde nos vamos a enriquecer todos, tanto vos como a mí, vale? Bueno, o concepto, pois a lectura fácil, como ben vos di aí, que é a definición de plena inclusión, que é a organización no cal se meten outras organizaciones, é un conglomerado delas a nivel España e despois tamén a nivel Europa. É un xeito de redactar, adaptar e deseñar textos accesibles para as persoas con dificultades de comprensión lectora que poidan entender o que len. A min me gusta máis unha que escoitei unha vez nas xuntanzas de Cataluña de lectura fácil, que é un xeito de escribir para poder ler. Vale? Aquí ven unha das grandes diferencias que as veremos despois ao final da presentación entre a lectura facilitada e a fácil. A lectura facilitada é un enfoque pedagóxico, a lectura fácil é un xeito de escribir para poder ler. Ten unha norma une, polo tanto, vai de adaptar, validar e crear textos, vale? Xa veremos tamén o que é e o que non, pero é esa gran diferencia, non é un enfoque metodolóxico. É un xeito de accesibilidade universal e, sobre todo, quedadevos con isto, que creo que xa o tedes claro, é un dereito, vale? É un dereito que todo este accesible, que o contexto sea accesible, que os entornos sean accesibles, que os materiais sean accesibles, que a lectura sea accesible para todos. É un dereito. E o vou a demostrar agora. Ten un marco legal. Pois, por exemplo, o artigo 9 da Convención sobre Dereitos das Persoas con Discapacidade e a Observación Xeral 2 do Comité sobre Dereitos de Persoas con Discapacidade. Isto aclararei agora. A nivel estatal, a Constitución Española, que, bueno, non é do máis reciente, pero artigo 10. E a Lei Xeral dos Dereitos das Persoas con Discapacidade e a súa inclusión social. A Lei 10, do /2007, do 22 de xuño, de lectura, libro e bibliotecas, é a norma UNE. España ten unha norma UNE a respecto da lectura fácil. E chegará un tempo, afortunadamente, que non sexa moi tarde, que terá que ser todo, absolutamente todo, accesible. Isto é moi difícil, vale? Despois entraremos tamén noutro tema, que é se temos que adaptar todos os materiais que facemos no cole, etcétera, etcétera, se vamos a levar a cabo a lectura fácil. Cousa que imagino, e vos tamén, é, xa só dolo de pensalo, obvias, porque xa mirade todo o traballo que temos a diario, si temos que adaptar todo. Bueno, pero hai ferramentas, haberá bancos de recursos, isto se supón que evolucionará máis, etc. Isto non vende agora, vende moi atrás, vale? É a Lei 11 do /2023 de accesibilidade que exixe unha linguaxe clara. Alguén se preguntará, por que se fan tantas referencias ás persoas con discapacidade intelectual? Pois se fan tantas referencias ás persoas con discapacidade intelectual porque unha das organizacións que empezou todo isto foi Plena Inclusión. Plena Inclusión, que era antiguamente FEAPS, é a Asociación de Persoas con Discapacidade Intelectual e as súas familias. De aí que se mente tanto este colectivo Diana, vale? Ademais, tamén ten referencias documentais. Aquí xa vedes tamén unha das diferencias ca facilitada. A facilitada non hai marco legal ni referencias documentais, máis que os recursos que están creados. Pero a fácil sí ten un marco legal e un marco documental. Un deles é a Guía de Materiales de Lectura Sencillos para Adultos, da UNESCO, do 63. Estamos no 2026. Non ven de agora. Normas uniformes sobre igualdade de oportunidades para persoas con discapacidade das Nacións Unidas, do 93, en especial atención ás normas 5 e 10. As directrices para materiais en lectura fácil da IFLA, a IFLA todos a coñecemos, non? Bueno, están en inglés, do 97. Ninguén sabe o que é a IFLA? A ver, quen lle explica a esta compañera que é a IFLA? A ver, o da Condesa Fenosa, que este home o conezo, veño. A Asociación Internacional de Bibliotecarios, casi nada, vale? Que traballa moi a prol deste tipo de iniciativas tamén. El camino máis fácil de inclusión Europa, porque hai inclusión España e hai inclusión Europa, e logo a creación de Easy to Read no 2005, que é un grupo de traballo que está composto por todas as asociacións que se dedican á lectura fácil, incluídas as españolas. Porque aquí temos, xa veredes tamén no final nas referencias, temos unha rede de lectura fácil española, que as diferentes asociacións, ca catalana, ca madrileña, ca vasca, ca galega non, porque non hai, ca madrileña e a de reciente creación a valenciana que se creou fai ano e pico, pero a de lectura fácil catalana, que algúns dos seus libros que traio aí son deles, xa leva máis de 20 anos traballando. Sabíades todo isto? Bien, eso é o que nos gusta, aprender cousas novas. Non hai peor cousa que vir a un sitio que non che digan nada novo, verdad?
Persoas destinatarias. Bueno, aí vedes un amplo abanico moito máis grande que o da lectura facilitada. Quere dicir que estas persoas, que estes colectivos que están aquí, ou persoas destinatarias, non se poderían beneficiar da lectura facilitada? Non. Pero, como enfoque metodolóxico, se puxeron eses como un colectivo máis diana nun contexto escolar, e isto é para todo o mundo. Se fala de accesibilidade non só no contexto escolar. Entonces, tedes aí, pois, desde educación primaria, vale? Analfabetismo funcional, daño cerebral adquirido, vale? Eso pode ser, xeralmente enfocámoslo hacia persoas adultas, pero podemos ter alumnado que teña un daño cerebral adquirido. Persoas afásicas, a raíz, por exemplo, bueno, un trastorno da linguaxe, a raíz de un accidente cerebrovascular ou un tumor, etc. Tamén podemos ter alumnado deste tipo. Saúde mental, persoas maiores, non é este o caso, que aquí non somos persoas maiores, trastorno do espectro autista, discapacidades sensoriais, necesidades educativas especiais, de carácter permanente ou transitorio, e trastornos da aprendizaxe, por exemplo, dislexia, e inmigración recente. Vale, en moitos dos vosos centros seguramente teñades alumnado de incorporación tardía ao sistema educativo, descoñecemento da lingua, etc. Pois é unha moi boa ferramenta. Bueno, isto é unha diapositiva que adaptei eu a galego, pero saqueino do colectivo Easy to Read, vale? Está todo abaixo referenciado. Bueno, que conseguimos ca lectura fácil? Mais ou menos xa podestes irvos facendo unha idea a medida que fomos falando e avanzando na presentación. Pois, o que decía antes, que o entorno, os contextos, os servicios sean fáciles de comprender para todas e para todos, chegar a máis persoas, esa famosa atención á diversidade da que tanto falamos, xerar igualdade no acceso á aprendizaxe, que falábamos antes, equidade, vale? Porque, entre outras cousas, a lectura fácil permite que, se hai un texto en lectura normalizada e se adapta a lectura fácil, o mismo alumnado dunha mesma aula poda estar lendo o mismo texto, acorde ás súas necesidades. Traballar en diferentes contextos, inclusión. Eu, por exemplo, traballei no contexto da educación primaria, traballei no contexto da educación especial en adultos, porque os meus alumnos eran maiores de 16 anos, polo tanto xa non estaban na educación secundaria obligatoria. E tamén, preguntará a alguén, é desde infantil? Bueno, en infantil xa sabemos todas e todos que non fai falta ler e escribir, eso é na primaria, pero en infantil podemos sensibilizar, que é algo que ten tanta importancia como aplicala en sí, sensibilizar ese alumnado para que sea quen de ver que todos e todas temos dereito a ler e que hai diferentes formatos e, sobre todo, ir formando a esa xente para que non pase o que se entende moitas veces, que, por desgracia, mo dixeron fai pouco nunha librería, que me dá hasta non sei que dicilo, libros para tontos. Sí, unha librería bastante grande que seguramente todos coñecedes, que non vou a citar porque non é o caso, pero libros para tontos, ou libros para esos niños que non van bien. Pois eso é analfabetismo tamén. Entonces, si sensibilizamos a rapazada desde ben novos e ben novas para que despois na primaria e na secundaria non haxa esa segregación e esa falta de sensibilidade ante alumnado ou iguais que necesitan outro tipo de ferramentas para poder continuar cas ensinanzas nun sistema educativo. Favorecer a autonomía na lectura, escritura e no acceso á información. Todas e todos sabedes que se non están motivados a ler e se aún encima o que leen non se corresponde, os frustra e non se corresponde cas súas necesidades, ainda vai ser un proceso moito peor. Polo tanto, favorecemos a autonomía para ler. Non necesitan dunha persona continuamente aí apoiando, porque outra das diferencias, despois vou nas preguntar a ver se vos acordades, outra das diferencias da facilitada e da fácil, que creo que xa deixei ver un pouco, a facilitada necesita mediación constante. Pero a fácil non é necesaria. Pode habela, pero non é necesaria. Os propios textos de sí teñen que ser accesibles para unha persona lectora con necesidades na comprensión lectora. Con dificultades na comprensión lectora, perdón. Bueno, como adaptar un texto en lectura fácil? Tedes aí un código QR, en ese código QR vai vos aparecer isto. A ver se furrula, porque eu creo que sí. Si non traigo o repuesto, eu son a muller dos por si acasos. Traigo aquí 4, vale? Si queredes podedes vos acercar e se non, si no voso buscador habitual podedes poñer pauta lectura fácil resumida e salvos, vale? Vamos a salir este documento, bueno, é a doble cara, son 4 páxinas, son de plena inclusión e isto é un resumo. A pauta completa
é de pago, son 90 euros con algo, e é de, se o pagas, podelo descargar sin problema. Pero é a pauta completa, e esta é a pauta resumida. Aquí nos di, basicamente, a nivel básico, todas esas cousas que hai que ter en conta en canto a contido, forma e linguaxe na lectura fácil, vale? Isto é un bo xeito de empezar. Bueno, despois darei algunhas pautas para traballar, para non desviarme da presentación. Temos dúas maneiras de adaptar ou crear un texto en lectura fácil. O primeiro é partir dun texto de lectura normalizada, calquer texto que vos podedes atopar na vosa aula habitual, ou se non escribir directamente en lectura fácil. Eu recomendo, 1, cautela, e 2, formación. Vale? Sí, porque é o que falábamos antes do Ferrari. As cousas a potencia sin control non sirve de nada. E cando facemos algo mal, ás veces por moito que o queiramos enmendar, xa é tarde. Entonces, primeiro, saber o que temos entre as maus, cautela. Eu faría algo de non só aislado nunha aula, illado nunha aula de centro, porque este ano tedes que elaborar un PLEA, non? Xa estou facendo publicidade, plan de lectura, escritura e acceso a información, e aí hai unha serie de actuacións a realizar. A lectura fácil podería ser unha delas. Asegúrovos que con moi bons resultados. Eso sí, cautela, formación e que non haxa sesgos. Se aplicamos algo, ceñirnos o máximo posible o que temos pautado e aplicalo tal cual, porque no momento que hai derivacións e por aquí e por alá, nos vamos a desvirtuar o proceso e pode ser que non teñamos bons resultados. E sí que unha cousa tarda moito en ganar fama, tarda moito en demostrar o que vale, pero logo se bota por terra si sale mal. Entonces, para que non haxa proceso de frustración ni malas experiencias, eu vos aconsello cautela, formación e pouco a pouco, vale? Pois eso, podemos partir dun texto de lectura normalizada ou crear un de novo, en lectura fácil. Como adaptamos ese texto á lectura fácil? Pois primeiro, temos que ter en conta familiarizarnos co texto, non un texto ao orocollo e intento xa traballar con el. Non, familiarizarnos con el, teren que pide, de que vai, como traballalo, etc. As ideas do texto, vale? Se supón que eses textos que vades a empregar son para traballar contido curricular na aula. Definir esa adaptación, pois as necesidades, pero sobre todo, a quen vai dirixido, é das cousas máis importantes. O seu nivel, elementos que apoian o texto, etc. Extensión do texto, tedes que ter en conta que en función das necesidades e do tipo de alumnado co que traballedes requerirá unha extensión ou outra, se os motiva un texto largo, se é mellor máis procedente un texto máis corto, etc. E que quero transmitir? Ordear a información, os elementos que se van a engadir e modificar, o vocabulario é moi importante, e ademais sabedes que o vocabulario coincide cun dos predictores da lectura e da escritura, vale? Bien, hasta aquí imos ben, non? Non hai nada que quedara sin entender. Compréndese todo? Bueno, hai varios niveis de dificultade, en concreto 3, nivel 1, nivel 2, nivel 3. Isto na norma UNE non aparecerá, están establecidos por a rede de Asociación de Lectura Fácil, vale? O nivel 1 é o sinxelo, falamos de frases curtas e sinxelas, a forza recai sobre todo na ilustración, lectura das imaxes, por exemplo, que podería ser un álbum ilustrado, non? Moita imaxe, pouca letra. Isto sería nivel 1, vale? Pero a imaxe fala por si sola, podemos interpretar a imaxe sin necesidade dun texto. Isto sería un nivel... Perdón, non sei se se escoita ben. Sí, vale. Vou coller os outros dous e así xa me poño no... Non se escoita atrás, vale, pois senón poñoche o micro se queres. Coincidiría con un nivel 1. Este libro de aquí coincidiría con... Non estou práctica con os micrófonos, este coincidiría con un nivel 1, porque predomina a imaxe, ten a forza fronte á palabra, vale? E logo teríamos un nivel 2, un nivel medio, que, bueno, falamos de frases máis longas, vocabulario máis complexo e, ás veces, menos imaxes. Falaríamos de algo como isto. Vale? Que, por certo, aproveito para decir que este é un libro ideal para sensibilizar desde a infantil. E isto é de libre descarga. Eu teño así porque cando fun ás xornadas de lectura fácil de Cataluña, nos lo diron impreso ás persoas que íbamos de relatoras. Pero tedes na páxina de Plena Inclusión, se non me equivoco, para descargar. Vale? La biblioteca de Julia, de Andrea Catalán Lanzarote. Está moi pequeño. Bueno.
Vale? Pero podedes, se alguén o quere, yo paso, incluso despois se queredes algún o paso, vale? Ese sería un nivel 2, un nivel medio. E logo falamos dun nivel 3, trouxen Frankenstein, porque está moi de moda este ano, vale? Este sería un clásico. Quen dice que os clásicos non están en lectura fácil? Isto sería un nivel 3. Frases máis longas, máis texto, vocabulario máis complexo e uso de glosas. Non sei se collí unha páxina cunha glosa, non. Mira, queres que vaya pasando despois? Que va? Uso de glosas. Isto é unha glosa, vale? Un glosario, pero na lectura fácil chamanse glosas. É onde se explica o significado das palabras que son máis complexas, pero dun xeito fácil. Vale? Despois nas referencias vos darei a do dicionario fácil, que é unha ferramenta que nos axuda a certos palabras, a certos conceptos, explicalos dun xeito máis sinxelo. Xa vos digo que non busquedes todas as palabras porque o dicionario ainda está en construción e hai palabras que non ides encontrar, sobre todo as que veñen do galego. No? Hai veces que buscamos palabras, sobre todo eu, para adaptar textos de galego e costa, pero bueno, aí tedes un traballo moi bo co alumnado que é facer definicións sinxelas. É un moi bo traballo, traballas procesos psicolóxicos básicos, atención, percepción, memoria, traballas escrita, traballas oralidade, traballas estruturas sintácticas, traballas procesos cognitivos, etc. A mí me parece, e é alfin, é alfabetización múltiple, o traballo de elaborar unha definición propia co alumnado. Pois o que vos digo, este sería un nivel 3 e habría uso de glosas, vale? Que son típicas da lectura fácil. O sea que nivel 1 sinxelo, nivel 2 medio e nivel 3 avanzado. Bien. Exemplos. Aquí é onde vamos a incidir a maior parte do tempo. E como vamos moi ben de tempo, creo que nos van a quedar eses 10 minutos que contábamos. Exemplos. A mí me gusta moito ver para entender. Bien, o primeiro, isto é antes da lectura fácil. Este é un texto en lectura que lle chaman normalizada. Voume levantar. Bien, vedes aí, coincidiría como se abrimos un libro por a metade, páxina esquerda, páxina dereita. Ten unha ilustración, separeino para que verades a diferencia entre texto e imaxe, e hai un texto. Está en castelán, por qué? Porque este libro foi o primer libro que tiven eu nas maus de lectura fácil. Entonces me trae moi bo recordo e sempre o uso. El día 13 es mi cumpleaños. Hay quien cree que el 13 es un número feo, que trae mala suerte. He preguntado qué es la mala suerte, porque suena muy raro. Me han respondido que es cuando las cosas no salen como tú quieres. Si tienes ganas de comerte un helado de menta, ese día tienes mala la garganta y no te dejan. Yo nací el día 13. ¿Qué quiere decir eso? ¿Que mis padres preferían un niño y le salía una niña? Ese es el texto. Bien, esto aparentemente, ¿qué nivel sería? El 2, moi bien, estuvestes atentas e atentos. Nivel 2. Como vedes a ilustración e o texto? A ilustración vai acorde ao texto? Sí. Bien, ese color de fondo. Aquí xa temos que empezar a pensar. É lectura normalizada, sí, pero, por exemplo, unha persona cunha dislexia, ese fondo... Bien, vedes, entonces somos conscientes, vedes. Pois aí é outra das historias nas que ataca a lectura fácil. O formato, o texto, o vocabulario, a linguaxe, vale? Entonces, vamos a ver o despois. Isto é antes da lectura fácil. Por certo, este libro é de SM. Despois da lectura fácil. A simple vista, según vos puxen a diapo, xo vestes, non? Sí, vese claramente. Fondo blanco, a imaxe vai en só unha páxina, non hai continuidade na anterior. A protagonista está posicionada nun plano central e non hacia a dereita, vedes? Os colores son máis pastel, non tan oscuros como os outros, e vamos ver o texto. Xa partimos de que están numeradas as páxinas, e no anterior non estaban. Vedes? Están numeradas as páxinas, bien. Yo nací un día 13. El día 13 es mi cumpleaños. Esa frase por si sola ten sentido. É unha das particularidades da lectura fácil, que na mesma frase, que non debe superar os 60 caracteres, incluindo espazos, ten sentido, non hai rotura na unidade sintáctica. Hai persoas que piensan que el 13 es un número feo, porque dicen que el 13 trae mala suerte. Si vos lembrades do texto anterior, nos está dicindo o mismo. Entendemos o mismo, non? He preguntado que es la mala suerte, porque me parece moi raro. Vale? He preguntado qué es la mala suerte. Esa frase por sí misma ten sentido. Porque me parece moi raro, tamén ten sentido ela sola.
Ahora, ven outro dos apartados nos que incide moito a lectura fácil, o uso do suxeito. A veces nos dá a sensación de que repiten todo o rato o suxeito, repiten. É necesario, vale? Porque hai xente que necesita estruturar o seu proceso de lectura e que marquemos todo o rato o suxeito lles axuda a situar os personaxes. Por eso non é recomendable en lectura fácil traballar un texto con demasiadas personaxes. E se o facemos, témonos que asegurar de que queda moi claro. Niña, bueno, isto de niña podíanlle poñer o nombre á rapaza, pero niña, mamá, vale? ¿Qué es tener mala suerte? Madre, es cuando las cosas te salen mal. Por ejemplo, hay usos de ejemplos, ¿vale? Quieres comer un helado, pero te duele la garganta. Y ese día, tus padres no te dejan. Eso es tener mala suerte. Pon énfasis onde o ten que poñer. Vedes a diferencia. Nun texto de nivel 2, imaginadevos nun texto de nivel 3. Que máis diferencias podemos apreciar? Separación. Hai separación tanto no superior, inferior e dos lados. Que máis? Algo que non está... A fonte, bien. Que lle pasa á fonte? É clara, é lexible, non ten serifa. Vale? E tamén debemos ser minuciosas e minuciosos a hora de escoller unha fonte para un fondo en papel ou un fondo digital, o que dicían antes do Canva. Non é o mismo unha fonte accesible para o papel que unha fonte accesible para o digital. Ollo. Que máis? Xustificado. Estamos acostumbrados a xustificar todo, pois aquí non. Escrita en bandeira, vedes que está alineada á esquerda, porque está demostrado que cognitivamente facilita a lectura e axuda no cambio de línea. É por eso, vale? Que máis? As negriñas. Si, marca xusto os personaxes, aunque na lectura fácil non se debe abusar do uso da negrita, nin da cursiva, nin das cores, vale? Eso non axuda. Que máis? Separación de 1,5 ou máis. Letra 12, 14 ou superior. Vale? Depende e tamén nos temos que fixar se é papel ou se é unha diapo como neste caso. Que máis? Marca o capítulo, marca o título, marca o capítulo arriba, marca o título e separa, o título en negrita, os suxeitos en negrita. Védelo claro, non? A letra? Sí, hai máis espacio, pero bueno, non debe superar os 60 caracteres por línea, incluindo os espacios, vale? Vamos a ver outro exemplo. Bueno, aquí comparamos. Védelo, arriba, vos separei os textos dun lado e as imaxes do outro. Bueno, salta á vista, non hai moito máis que decir. Védelo ben. Os que xa coñecíades, pero os que non coñecíades... Sí, a ver, eu creo que exactamente non é unha Comic Sans, Non, é unha... Non, eu diría que é unha... É que eu para as tipografías non son... Eu uso sempre Arial, Verdana, vale, se é no digital Tahoma, pero bueno, tedes que ir mirando. Pero para mí non é unha Comic Sans, Nunca usei. Non, solo para a burocracia. Eu para a lectura fácil sempre uso Arial, Verdana ou Tahoma para o digital. Vale, porque me encontro ben con esas. A ver, sí que tedes que ir probando, porque, a ver, en función das dificultades de aprendizaxe que teñades na aula, sí que a rapazada, pois, vaille mellor unha coa outra. Igual co tamaño. A ver, pode ser máis grande. Vale. Mira, respecto a cursos de formación, no noso centro tivemos ano pasado 6 horas de formación específica sobre dislexia. Nese curso en concreto recomendáronos traballar para dificultades disléxicas o tipo de letra Open Dyslexia. Vale. Posteriormente a ese curso, noutro curso, dixeron que Open Dyslexic non estaba verificada científicamente. Vale. Nun curso anterior específico con 8 horas de formación sobre o autismo, a rapaza que nos dou o curso dixo que a nivel científico estaba demostrado que o tipo de letra Sasugin Fan é a máis adecuada para todas as dificultades disléxicas e todas as dificultades de aprendizaxe. Entón, quero dicir que, A ver, cada maestrillo ten o seu librillo. Eu
científicamente, pois tamén vos digo moitas cousas, eu vos demostro que uso eu e o que está verificado tanto por Plena Inclusión como por a asociación e todas as formacións que dixen. Eu que recibín. Eu que procuro é facerme o meu propio apartado mental, vexo que coinciden. A ver, que recibas unha formación non quere dicir que o que che digan sea basado en feitos reales. Nós tamén temos que ser críticas e críticas, e se dudamos algo hai que buscar as fontes de información onde hai que buscalas. Eu despois vos darei unhas referencias para, no caso de que se vos xurdan este tipo de dúbidas, podades consultarlle a persoas expertas, como é o caso da Asociación de Lectura Fácil. Por min, por o que me consta, a Open Dyslexic sí que é boa para a xente con as persoas con dislexia. Pero, bueno, eu teño traballado con alumnado con dislexia, con Arial, e nunca tuve ningún problema. Pero iso te delo que ir vendo. De aí que teña que haber unha formación, teña que haber un coñecemento tanto do texto como do alumnado, etc. Non se poda aplicar así a baixe boa e delo vendo. Hai outras tipografías, pero eu son cas que traballo. Vale? Ben, vedes ben claro na comparativa o que vos decía. Tanto na imaxe como no texto hai diferencias moi significativas, vale? E a lectura fácil deixase ver claramente. Tamén me movo un pouco. Bien, un problema de matemáticas, non? Sí, isto pasa a diario. Porque a lectura é só en todas as áreas, non é só nas linguas. Tamén falamos de matemáticas, educación física, música, etc. É de todo, vale? No original, cantos habitantes ten unha poboación? Non hai que resolvelo, Cantos habitantes ten unha poboación se sabemos que os menores de 15 anos son 600 e representan o 3% do total? Bueno, eu hei de dicir que a min estas cousas me costaban moito por o meu esquema cognitivo. Eu son de letras, non de ciencias. Entonces, pensade na rapazada que ten dificultades de aprendizaxe ou tipo de necesidade, xa non na comprensión lectora. En xeral, cando lle poñen isto, que é unha línea, pouco máis de línea media, o que pode causar nesa cabeciña. Entonces, non lle podemos facilitar. Lectura fácil. Nun pobo viven 600 persoas con menos de 15 anos. As persoas con menos de 15 anos son o 3% do pobo. Cantas persoas viven no pobo? Non é ben diferente. Sería un nivel 3, pero se o acompañamos dunha imaxe, bueno, aquí eu creo que en casos habría que mediar, porque habría que falar do 3%, canto sería, habría que facer pois, o que facemos sempre, resolución do problema, los pasos, etc. etc. Pero o enunciado sí ocupa máis, pero cambia ben. Incluso algunha palabra como menos, poderíamos poñer menor, ou o que se adaptase ao noso alumnado. Pero cambia ben, non? Entonces, cando as diferentes leis educativas nos dicen hai que adaptar os exames, hai que adaptar o material que se lle dá ao alumnado, eu faría este tipo de cousas. E xa, por exemplo, en comunicacións cas familias, cando tú lle dices nunha avaliación, como se lle dice, é capaz de traballar adicións e sustraccións. Co fácil que é dicirlle suma e resta. Sí? Comunicacións de centro. A min pasoume unha vez. Eu pedín unha piña del monte, pedín unha piña do monte en outono. Vale, é que me trouxeron, a ver se o sabedes. Unha piña de la marca El Monte, pero unha piña unha pineapple. Vale. A ver, falamos dunha familia que tiña descoñecemento da lingua. Desas cousas aprendín porque foi erro meu, expreseime mal, foi erro meu. Non me puxen na pel da familia do meu alumno. Pero pasoume, pero non me volveu a pasar. Vale, daquelas non coñecía a lectura fácil, pero bueno, eu xa tiña o ron na cabeza. Imos ben, non? Sí. Bueno, son moi metódica co tempo porque non me gusta que chegue de estar da seguinte. Bien, non vos fixedes no texto, fixádevos na apariencia. É un texto en galego. Vale, veña, vamos entre todas e todos a ver o que hai aí. Veña. Fondo. Que lle pasa ao fondo? Para nada axeitado. Escuro. Como ten que ser o fondo? Claro. Fondo claro, letra escura, principalmente. Ollo, por exemplo, que falamos antes do tema das persoas con dislexia, que non sea un fondo brillante, que sea mate. E a poder ser que non sexa blanco de todo, un beige, un crudo así, moi un sepia, que lle chaman, vale? Para facilitarlle. Incluso hai tonalidades que parece amarillo. Eso en Canva hai moitos. Vale. Bien, que máis? Fondo, nada. Letra. Esa non é comisán, claramente. Eso entendedelo vos? Eu cando saquei, a ver,
Eu se supón que non teño ningunha dificultade visual, pero cando saquei o texto tuvenme que... Non teño gafas, pero tuven que miralo para entender o que poñía. Vale? Hai demasiado texto en moi pouco espacio. Si vos dades conta na lectura fácil, o texto respira. Hai espacios. A ver. O texto respira. Hai espacios. Os ollos descansan aquí. Non te enfrentas a unha imaxe que dices xa non o quero ler. Vale, isto é claro. Que máis? Non hai marxes. Bueno, o interlineado podería valer. É demasiada letra para pouco fondo. Cortas as oracións, non hai estrutura sintática, non se mantén a estrutura. Seguramente o vocabulario tampouco se ha axeitado, habría que usar glosas ou habría que cambiálo. Pero, sin embargo, este tipo de textos encontrámolos a diario. Vale, xa que agora estamos na era das estamos traballando o tema digital e todo o que son os que tedes Edisgal, etcétera, etcétera. Nos libros de Edisgal veñen este tipo de textos, porque eu traballei no 2 anos e os hai. Vale? Entonces, como queremos traballar en dificultades e mellorar a comprensión do alumnado se ofrecen este tipo de cousas? Vale? Bueno, outra mostra. Esta porque a traigo. Se considera que o formato infografía é supervisual, superinformativo, moi bo, excelente para a comprensión do alumnado, para estruturar a información. Pois vendo isto, eu non opino mismo. E para que vexades que todo o mundo... Isto é dunha asociación para a discapacidade. Vale, aquí hai máis cousas, hai máis chicha que sacar, porque cada un dos exemplos ven para traballar unha cousa distinta. Veña, que cousas hai aquí? Moita información, bien. As cores, vos acordades vos antes que vos decía na parte visual, as cores son moi importantes. Sí que son verdes, é relacionado cos verdes, pero son moitos tipos de verdes. Incluso hai partes difuminadas que non axudan nada á visión. Se queredes, videvos para aquí, para que vexades. Que máis? A letra. Vale, non hai marxes. Hai un montón... que hai un montón de iconas que non... Eu vos diría que no encanto ao uso de imaxes as poñades o máis relacionada posible. Por exemplo, no uso de pictogramas, por favor, non usedes unhos de PEX, outros de Arasaka, outros de creación propia, outros que saquei de internet, non. Procurade unificar, cando empregades un tipo de imaxe que sea o mismo, vale? Porque, e sobre todo, aquí ollo os sistemas de aumentativos e alternativos da comunicación e os sistemas que usan os rapaces, comunicadores, etc. Procurade que coincidan co seu sistema, que non sean outros diferentes. Tamén no uso de pictogramas e tal, eu aquí vos pediría cautela e formación, porque teñen o seu porqué, para qué e para quen. Que máis? Dúas columnas. Nos facilita a lectura en dúas columnas. Isto totalmente descartado. Uso da negrita, logo fondos nuns textos, noutros non. Non sei. As mayúsculas, bueno, mayúsculas pódense usar, pero non se pode abusar delas. Vale. Está todo moi mesturado, dicen aquí, sí. Hai demasiada información, hai unha letra inadecuada, hai un uso do texto en doble columna non axeitado, hai exceso de contaminación visual, non é para nada... Non hai ese espacio. Eu me atrevería a dicir incluso que hai líneas que poden superar os 60 caracteres do recomendado. Frases moi longas, vocabulario que seguramente non entenden, non comprenden ou descoñecen o seu significado, mellor dito. Védelo claro, aquí con exemplo se ve mellor. Bueno, importante como personas que formades o equipo ou sodes persoas coordinadoras dunha biblioteca escolar. Os logotipos. Bueno, hai dous tipos de logotipos, que son este daqui, da Asociación de Lectura Fácil, que é o verde, que tedes abaixo, que, como ben vos digo aí, identifica os libros que se adaptan ás directrices da IFLA, vale? Para persoas con dificultades lectoras. Este é dado pola Asociación de Lectura Fácil, por a catalana, vale? Este, xeralmente, sempre aparece na contraportada do libro.
A Asociación de Lectura Fácil Española traballa a prol de que sí que hai que identificar o fondo, e de feito faino na contraportada do libro e nos créditos, vale? Ven aquí na solapa. Bueno, e logo tamén ven aquí nos créditos a explicación de que non outorga. Por que non o fan na portada? Porque, bueno, é necesario identificar estes fondos, sí, pero non fai falta chantarcho na cara de lectura fácil, vale? Eles traballan a prol desto. Pero, sin embargo, podedes encontrar os de plena inclusión, que o teñen na entrada, bueno, na portada, e na contraportada. A min, personalmente, o que non me gusta, que é o que vexo que se está desvirtuando moito, bueno, o logotipo azul, que é este de aquí, o de plena inclusión, é de libre descarga, podedelo encontrar na nosa páxina, pero o que piden é que sigades as directrices de lectura fácil para poñelo. Non é algo que che otorgan e che teñan que dar o permiso, enviar o contido e que che concedan. Non, podelo usar, pero tendo en conta empregar as directrices de lectura fácil. E é un documento, unha páxina web ou calquer libro que están adaptados á lectura fácil. É da Organización de Plena Inclusión Europa. Isto dos micrófonos. O próximo día me ponéis uno de... Vale. A min o que non me gusta personalmente é que neste o logo está arriba á esquerda. Neste está abaixo, no centro, bueno, para allá. E son da mesma editorial, se non me equivoco. Sí, Galaxia. Vale. Logo, está este é do meu cole, está tapado cun gomet, vale? Porque, claro, os meus decíanme, pone de 3 a 6 años, pero nós temos 17. Entonces usei un truco, vale? Entonces estaría donde está o gomet azul. Vale, este es el Club de los Raros, de Jordi Sierra y Fabra, da editorial SM, da misma editorial que era o de Yo nací un día 13, o de Mi fiesta de cumpleaños. E logo vedes que os da Asociación de Lectura Fácil non o teñen diante, teñeno detrás, como ben vos dixen, vale? Unha pregunta, un pouco, non sei, como yo non vas a decir a continuación, algo como os nenes en el año. Bueno. Pero nas nosas bibliotecas... O vou dicir a continuación. Vale. Isto está todo pensado, a ver, vamos a ver. A min é unha cousa que creo que se me nota que me gusta un montón, e lo vivo e creo firmemente nesto, pero sí que teño unha particularidade, non é por botarme flores, eu adapto a formación a quen veño a falarlle. E vos sodes do equipo de biblioteca, e a mí me parece moi importante que señades quen de identificar os fondos, que non vos metan gato por lebre, porque traballamos con cartos públicos. E, a ver, nunca nos sobran. A mí nunca me pasou de que me sobraran cartos para gastar en fondos. Outra cousa, estes libros, este tipo de publicacións, teñen que formar parte dunha biblioteca inclusiva. Vos sodes responsables dunha colección de calidad e equilibrada e inclusiva. Isto é inclusión, vale? A parte xa non só inclusión para rapazadas, si tedes clubs de lectura de adultos, clubs de lectura de familias, ollo, vale? Dime, dime. Todos xuntos, non separados. Eu non os separo. E a asociación, bueno, a asesoría de bibliotecas escolares tampouco recomenda eso. Mesturados, igual que galego e castelán, xa non sei onde me vou meter, eu mezclo todo. E diredes vos, e como encontran estes libros? Pois temos que facer unha cousa que se chama formación de persoas usuarias, pero que non podemos é crear un estante separado, tal. Sí que pode haber casuísticas especiais no caso de que as necesidades do alumnado sexan moi potentes e necesite acceder de certa maneira. E podemos usar a sinaléptica, que este nunha estantería e sinalar. Pero tampouco ten por que ter un cartel luminoso nin aquí, nin a mascota aí, non. Nun caso dun centro ordinario, nun caso dun instituto, mesturados. E en caso de necesidades, bueno, pues máis potentes, como por exemplo pode ser un centro de educación especial como era o meu, si podedes facer unha pequena diferencia, pero é por as necesidades do alumnado. Pero realmente os fondos deben estar todos mesturados, porque se supón que nós facemos algo que se chama formación de persoas usuarias. Vale? Logo, a respecto, xa que estou aquí. Ben, temos que aproveitar que tamén hai autoras contemporáneas como Antía Yáñez que deixa adaptar os seus textos á lectura fácil, porque outro dos problemas que nos encontramos é que a pesar de que temos editoriais, por exemplo, como La Mar de Fácil, que é española, que é das pioneiras en adaptar material contemporáneo de autores e autoras contemporáneos á lectura fácil, aquí tamén temos xente que o fai. Un dos grandes problemas é que por os dereitos de autor
non se pode facer. E hai moita xente que non quere que se adapten as súas obras á lectura fácil porque perden calidade. E como todavía non están o suficientemente demandados ou non haber demanda, non hai venta, se non hai venta non hai ingreso, vale? Ese é outro dos problemas. Pero que saibades que en Galicia sí hai produción. Hai subvencións para isto, que por certo, me ten comentado María Pousa, que sempre quedan desertas. O sea, as editoriais non presentan proxecto para facer materiais en lectura fácil. Se alguén ten unha editorial ou coñece algunha, xa sabe. A mí me parece... A ver... Vale, vamos a ver que non é lectura fácil. Creo que máis ou menos xa sabedes a idea que vos quería decir e somos conscientes do que non é lectura fácil. Os libros en letra mayúscula ou letra grande. Hai unhos libros tipo de Escuela de Monstros, eso non é lectura nin facilitada nin fácil, eso é un libro en mayúsculas. Vale? Por que facilita a lectura? Porque, bueno, en infantil se pode traballar, hai moita xente que traballa que a letra mayúscula, vale? Pero non é lectura facilitada nin fácil. Non son lecturas graduadas como as que se utilizan nos idiomas, vale? Non é un resumo. A lectura fácil non é un resumo, nin é unha traducción. E non son lecturas sin calidade literaria. A lectura fácil pode ter calidade literaria igual que a outra, vale? Bueno, diferenzas. Xa estamos chegando ao final e vamos moi ben de tempo. Lectura facilitada, enfoque pedagóxico. Lectura fácil é un xeito de escribir para poder ler, por lo tanto é un método para avaliar, adaptar, deseñar textos para que esas persoas con problemas na comprensión lectora podan acceder de igual maneira a eses textos. Emprégase a activación dos contidos previos na facilitada, pero, sin embargo, na fácil non ten por qué. Non ten unhas normas estritas para a súa aplicación a lectura facilitada, sin embargo, a lectura fácil sí ten unha norma UNE e ten unhas normas específicas, vale? Non require validación a lectura fácil, pero é algo que ainda non falamos. A lectura fácil sí require validación. A parte de estar adaptada, os materiais están validados. Que quere dicir que están validados? Que unha persoa con problemas na comprensión lectora foi quen de valorar ese texto e decir se é accesible ou non. Hai equipos de xente que se dedican a isto. Están compostas por tradutores, editores, persoas dos colectivos afectados e se xuntan para valorar estes textos e darlle o ok ou non. Entonces están validados por unha persoa que ten dificultades na comprensión lectora. E na lectura facilitada é imprescindible a mediación, pero na lectura fácil non é imprescindible. Pode habela? Sí, pero non é imprescindible, vale? Os textos teñen que ser accesibles por eles solos. E seguramente alguén está pensando, pois eu teño alumnos que, aínda que sea moi fácil, non vai poder ser. Foi o meu caso no Centro de Educación Especial, a pesar de que os materiales eran de lectura fácil, había que facer algo de mediación, vale? Pero a mediación, xa vistes o que falou Casani, e eu estou plenamente de acordo con el, é necesario, ten que haber diálogo, ten que haber intercambio, ten que haber estrategias, ideas, entre iguais, entre o profe e o alumno, etc. E, bueno, as referencias que me parecen... A ver, hai moitas máis, pero intentei concentrar un pouco para que, de maneira inicial, os que non sabíades o que era isto, pois puderades ter algo de referencia. A primeira é Plena Inclusión, que, bueno, aquí tedes a parte de materiais, iniciativas, formación, xornadas, etc. Tedes un montón de información. Esta páxina vai vos a pasar como a da asesoría, é imposible de ver, é infinita. Vale, ten moitísima información. A norma UNE, donde podedes descargar a norma total. Isto todo está logueado, o sea que cando vexades a presentación colgada no blog da asesoría, bueno, na web, vades a ter opción de clicar e que vos leve directamente o enlace. A norma UNE para descargar se a queredes e se non, xa tedes a vosa disposición o resumo. A rede de lectura fácil, que está composta por todas as asociacións españolas de lectura fácil, vale? O Centro Español de Accesibilidade Cognitiva, igual que Plena Inclusión, é unha páxina moi interesante e ofrece cursos de formación de moita calidade. O Dicionario Fácil, que vos nomeaba antes, que, bueno, está en construción, vai haber palabras, sobre todo nós que vimos dun idioma tan rico como o galego, que non atopedes, pero, bueno, traballade co alumnado en facer esas definicións. E logo veñen tres referencias a tres editoriais españolas. A primeira delas é Adapta, a segunda é Lecturia e a terceira que os nomeaba antes de La Mar de Fácil, que é pioneira en adaptar materiais en lectura fácil de autoras e autores contemporáneos. E logo deixo dous artigos, o primeiro deles é de Blanca Mata, que é da Asociación de Euskadi, moi interesante, fala do tema da lectura fácil, dese concepto que se dá moitas veces de lectura para tontos, moi interesante. E logo este é o que fixen eu o ano pasado,
para a revista Eduga, que vos dá outro punto de vista. Aí vos conta ese artigo de onde ven a lectura fácil, que, bueno, desde Suecia e tal, como estamos actualmente na creación de materiais en lectura fácil, e contavos a miña experiencia personal no Centro de Educación Especial no que prestei servicio os últimos 4 anos, como experiencia real, vale, e enriquecedora aí. E hasta aquí chegou a miña intervención. Agardo que fora productiva, así nos quedan super ben, 47, estamos 12:47, vamos ben de tempo para dúbidas e, sobre todo, para que cheguedes en tempo e tranquilamente á seguinte charla, vale? Bueno, Miriam, un placer escoitarte, que non sei se o micro está aberto. Agora, se queredes, despois desta charla tan productiva, cada diapositiva nos aporta moitísima información útil para as nosas aulas, abrimos o turno de preguntas. Non sei, como a sala é relativamente pequena, igual se escoita ben, senón eu estou co micro de man e me achego a donde faga falta. Non só son preguntas, como dicíamos ao inicio, poden ser experiencias que queirades compartir das vosas bibliotecas, do vosso alumnado, así que adiante. Unha cousa, deixo aí o meu correo electrónico e calquer cousa que queirades preguntar ou que necesitedes ou suxerencia ou guía ou mira, quero saber isto, estou a vosa inteira disposición, en serio. Eu que quero que isto chegue ao máximo número de persoas posibles, porque a mí me funcionou e de seguro que a vos tamén. Hola, Odia. Que sea fácil, Nada, quería deixar unha reflexión porque nas probas de diagnóstico É que me poñedes cada unha hoxe, amiga. O Canva, a formación do profesorado e ahora a prova de diagnóstico. Sí. Teño cara de lista, non? Non, é que... Pois eso, deixar constancia que non cumplen para nada isto. Que o único que fan é aumentar a letra e ás veces... Me metedes nuns apuros. Bueno, incumplen todo, basicamente. A ver, estou completamente de acordo. A ver, non son unha experta en probas de avaliación diagnóstico, nin quero selo, pero penso que en algún alumnado non ten moita cabida unha avaliación diagnóstico. Non sei. Non sei, e teño visto algunhas que son supostamente as adaptadas a necesidades e... Non sei. Pero bueno, a ver, isto todo está en proceso de avance. Xa vedes que o material da UNESCO era do 93, estamos en 2026. Queda moito. Queda moito para nós, queda moito para os organismos, etcétera, etcétera. Pero bueno, si a túa pregunta, a túa reflexión era se estaba de acordo, non estou de acordo. Creo que se deberían adaptar de outra maneira. E máis, non creo nas probas. Sei que para sacar unha estadística e tal, pero bueno, aí ten que haber sesgos por todos os lados. Porque eu teño visto en centros na que os propios profes contestan, teño visto, a ver, como todo. Entonces, no momento, eu que dicía antes, no momento que algo se fai para o que non está feito ou non se fai como se ten que facer, hai un sesgo. Se hai un sesgo, eso xa está desvirtuado. Por lo tanto, non vai a dar unha media, nin unha moda, nin unha mediana, nin un resultado estadístico axeitado ao que buscamos. Por lo tanto, é un resultado alterado. Para min. Yo. Es otra reflexión. Yo en el cole estamos ahora haciendo dinámicas facilitadoras en la hora de lectura. Con lo que dices tú, mediando con los alumnos y tal, estamos implementando un material de lectura fácil, pero yo soy madre de un niño con dislexia y TDA, y entonces en el instituto y en los coles hay estos rincones, porque al final sí que es verdad que se tiende a no incluir los libros en el medio, a hacer rincones, pero independientemente de eso, no vale de nada, pero de nada, tener estos rincones de lectura en las bibliotecas o el material en medio de las bibliotecas si luego en el aula no se siguen los protocolos, porque hay protocolos de dislexia y TDA en los que empezar a trabajar el material en el aula, cómo se le presenta el material a los alumnos. Y lo digo porque mi hijo está en tercero de la ESO y yo soy la que hace esa transformación de textos a lectura fácil, porque lo más que se adapta en un instituto, en este caso, es el tiempo que te dan para el examen. O sea, esa es la adaptación que se hace. Da igual que vayas a hablar 50 veces, que vayas a inspeccionar, es lo mismo.
Entonces, o sea, esto está genial, yo lo estoy trabajando en el cole precisamente porque al ser madre de un niño así, tuve que hacer mucha formación personal para poder ayudar desde casa, pero es que a veces también hay que pensar en los niños que no tienen esa ayuda en casa. Y la labor como docentes también está ahí. Entonces, esto está muy bien, pero igual hay que empezar por lo básico también. A ver, completamente de acordo, ven sendo algo parecido ao anterior. Si se desvirtúa o proceso e se non se fai como se ten que facer, pois pasan ese tipo de cousas. Eu podo decir que funciona, porque, bueno, vos, algúns que me coñecedes, pero eu non veño a vender aquí un rollo no que non creo, Eu é porque funciona, senón non che estaba aquí. Quero decir, a ver, isto funciona, pero hai que aplicalo como hai que aplicalo. No, pero bueno, é un comezo. Sensibilizar é o que decía antes por infantil, é un comezo. Pero bueno, a ver, podemos ter infinidade de cousas, pero, a ver, primeiro hai que pensalo ben. Logo ten que ser algo de centro, o alumnado non é de titoría nin de persoa, é de centro, por lo menos é o que penso eu. Ten que haber unha unificación, igual que nun método de lectura. Eu, por exemplo, dou formación este ano nos coles e sempre digo, ten que haber unha unificación nas pautas, no método, non podemos funcionar como as Illas Canarias, sabes? E logo ten que haber formación. Ten que haber a parte de actitude de querer facelo e ter as cousas claras, non ir a baixe boa, marcar todo ben e salirá ben, porque senón non é nada. Pero iso como a todo. Todo ten que ter unha norma, un seguimento, unha avaliación. Non é unha pregunta. Hola. Hola. Era só para preguntarche que opinas dos libros de unha autora que nos compramos para lectura fácil. Quería tirar a túa opinión, que se chama Susana Peix. Susana Peix forma parte dunha desas asociacións. Bueno, ten moitos libros. Si, tú falas, por exemplo, do oso o carteiro que non sabía ler, que é dela. O mellor gato, hai no en galego, hai en castelán e en galego, están traducidos en galego tamén. Si, eu vexo ben. Son varios que están, a mí, vamos, están funcionando, pero quería ter a tua opinión. Si, ademais ela forma parte do colectivo de lectura fácil. E ten moitos títulos que están que enganchan moito aos rapaces. A ver, eu vou ser aquí un pouco crítica. Eu non vexo ben o que vos decía antes de A Escola de Monstros. É un libro en letras mayúsculas, como pode ser outro calquera, nin métodos así, eu que sei, cousas... por exemplo, hai outros que, bueno, vin outro día nunha librería que creo que é do Consorcio, que fala do... Eu vino nunha librería en Monforte, fala do Pazo de Arxeriz, etc. Eso non é lectura fácil, eleva o sello. Logo, por exemplo, aí que falábamos na formación, bueno, tú non estabas... falábamos na formación co equipo, que hai outros tamén, hai unha editorial que sacou o seu propio sello de lectura fácil. Eso tampouco... Xa cando abrides xa o vedes. Eu que vin é que nenos que non lle gustaba a lectura justamente a raíz de, bueno, que non querían ler porque realmente non entendían, daquela cando non entendes suele rexeitar todo o que faz. Efectivamente. Funcionou tanto para primeiros lectores, para que se enganchen á lectura, como rapaces que xa estaban en terceiro, cuarto de primaria, que de repente encantáballe leles, e daquela collemos moitos deses, pero quería saber que opinabas ti. Eso, a ver, a mí me gustan eses libros, de feito ela está moi sensibilizada co tema da formación, eu recibí unha formación dela, ademais. A mí me pasou o mismo con El Club de los Raros, de Jordi Sierra e Fabra. Os meus non entraban ni na biblioteca ni lían para atrás, e algúns non sabían ni ler. E, sin embargo, 4 anos despois tiñamos un club de lectura fácil. Eses máis os adaptados para o que os necesitaban. Funcionan moi ben. Sí. Os que están en sexto, de club de lectura fácil, enganchounos. Eu que vos digo eso, que xesades críticas e críticos cos fondos, que non escollades calquer cousa, se tedes calquer dúbida, preguntade, porque aí está a clave. Tampouco se trata de coller o primeiro que nos venden, e ás veces nos venden cousas que non se corresponden. E tú ves un sello e dices, bueno, pois leva o sello. Non, ten esos dous, eu me fiaría deses dous. Pois todavía temos uns minutiños, 4 minutos, 3, para algunha reflexión, consulta. Aquí, moi ben. Hola. Falaches agora de que tedes un club de lectura fácil. Como organizades ese club de lectura fácil? Porque entón eses nenos, o sea, tamén está diferenciado ese club. Pois mira, voume levantar. Bien, ese club de lectura fácil, ois me veo, non? Ese club de lectura fácil, empezámoslo con este libro, El Club de los Raros. O último libro que fixemos foi este, Marcus Marc e la Ruta del Cacao. Este é da Asociación de Lectura Fácil, concretamente da editorial que vos citei antes, de Adapta.
e está otorgado, está validado por a Asociación de Lectura Fácil. Este libro, vedes, Marcus Martin, La ruta del cacao. Abra, fala do descubrimento de América, fala do cacao, fala da colonización, etc. Diredes vos, ese tema nun centro de educación especial con necesidades tan potentes como hai aí? Pois sí, isto foi froito dun... eu presentei as tutorías, tanto, nós tiñamos dous programas formativos, o programa formativo de xardinería, que era o que tutorizaba eu co técnico, e logo había un programa de restauración e servicios de cafetería. Entonces, propuxenlle varias lecturas, unha delas foi esta, os outros lecturas non tiña nada que ver, xa o fixen adrede para que se centraran neste. Claro, justifica los medios, non? Este libro parece así, dices, bueno, descubrimento de América, pero reunía tres temas fundamentais para os programas formativos. O primeiro, el programa formativo de xardinería trataba o cacao como produto vegetal, o cacao como produto, materia prima empregada nos servicios de restauración e cafetería, porque eles facían cousas con chocolate. Pero sobre todo, tiña un que da igual que este nun ordinario, secundaria ou donde sea, amor. Había unha historia de amor. Vale, entonces, en educación especial, esa rapazada, todo o que sea amor, lles encanta. Entonces, tiña tema para restauración, tiña tema para xardinería e tiña tema do amor. Pillámonos así, al vuelo. E fixemos o Club de Lectura Fácil con eles, con este libro. Fixemos o primeiro con este e con este. O que facíamos era unha sesión semanal de 2 horas. Ao principio empecé facendo 2 semanais, unha con cada grupo, pero despois dixen, bueno, son 13, vámonos xuntar. E perfecto, nunca hubo ningún que non quixera vir. Hubo un 100% de participación activa desde o principio. E tiña rapazada de todos tipos. Teño aquí unha compañeira que é a coordinadora da Biblia que pode decir, a que si, Sandra? Temos rapazada de todos os tipos. Que non lles gustaba ler, que non querían, que non entraban á biblioteca nin para atrás, que non querían ver un libro en pintura, nada. Pois enganchámonos a todos. Facíamos esa sesión semanal, ás veces líamos, outras veces non, chegamos a facer un camixibai, traballábamos cos compliques, con Kahoot, fixemos un escape room, facíamos material, adaptábamos material para ler, traballábamos de maneira digital, vimos o proceso de elaboración do cacao desde que era unha semente hasta que se escascareaba, se quitaba a cáscara, se transformaba, o proceso das tabletas, fixemos unha cata consciente, o sea, levamos bombós, chocolates, fomos ao súper, porque aquí fala de Lean, fala dos creadores de chocolate, fala dun montón de xente relacionada co chocolate, e fomos ao súper ao Gadis de Monforte para relacionar as tabletas, os bombós, e separalas, cal era a marca que máis se vendía, cal era a que estaba máis rica, cal era a máis cara. Nos traballamos completamente todas as disciplinas. Educación física, porque fomos ao súper a pé, desde o cole, o que agarramos en autobús, invertímoslo. E, bueno, foi a través dun club de lectura. De feito, esa foi a experiencia que fun con María Pousa o ano pasado a Tarragona, as xornadas de lectura fácil como las poñer, vale? A verdad que a mí me dio moi bons resultados. Eso sería unha moi boa formación tamén nos coles, a través dos CCRs, primeiro formarse en lectura fácil e logo como facer un club de lectura fácil. E antes, se me esqueceu de decir unha cousa, antes falaba desde a hora de ler que facía desactividades. Na hora de ler non se fan actividades. Lectura individual e sistematizada e silenciosa e cada un leu que quer. Non lle poñades actividades. Non temos actividades, cada día hacemos unha cosa diferente. Lectura en voz alta, lectura en luz. No, a hora de ler non. É que, bueno, son notas que me vai dar biblioteca, non? Pois eso, eu si queres, tes o meu correo aí, che paso algún material e tal. A verdad que dio moi bons resultados. Non queren marchar. Bueno, gracias,